Axudas a autónomos e micropemes en 3 minutos. A reactivación económica da nosa cidade é unha prioridade. Para iso, unha das liñas de axuda do Plan de Reactivación Económica e Social da Coruña para facer fronte á pandemia do COVID-19 é a convocatoria de subvencións para fomentar o emprego, axudar ao mantemento da actividade e a transformación dixital. Estas subvencións van dirixidas a microempresas e autónomos que buscan manter os seus traballos, adaptar os seus locais ás medidas de prevención e protección fronte ao coronavirus, así como mellorar, adaptarse e transformarse dixitalmente. Por iso, destínanse un total de 6.235.000 euros desagregados da seguinte forma. Por unha banda, a liña 1, coa subvención para gastos correntes. Para fomentar o apoio e mantemento da actividade económica, destínanse 4.985.000 euros. Dentro desta liña, subvenciónanse o pago de cuotas de autónomos e da Seguridade Social e incentivase a contratación. Doutra banda, a liña 2, destínanse 1.250.000 euros a subvención para investimentos. Para axudar a afrontar os gastos de adaptación e acondicionamento e para os gastos de investimento na transformación dixital, implantando novas ferramentas e equipamento. Cada autónomo ou microempresa poderá beneficiarse de ata un máximo de 6.200 euros, estando repartidos 3.700 euros a liña 1 e 2.500 euros a liña 2. Esta subvención é compatible con outras outorgadas por outras institucións ou entidades, salvo no caso dos incentivos á contratación de persoal, sendo esta incompatible se se percibiron outras axudas ou subvencións para o mesmo contrato. Estas subvencións están destinadas principalmente a autónomos e microempresas. Para ser considerado microempresa, deben cumprir 2 anos consecutivos á data de peche do exercicio polo menos 2 das 3 condicións de microempresa detalladas en pantalla. Todas as persoas beneficiarias deben cumprir unha serie de requisitos á data de finalización do prazo de presentación das solicitudes, é dicir, a data 15 de setembro. Estes requisitos deben continuar cumpríndose durante todo o prazo de execución da actividade subvencionada. En canto aos gastos subvencionables, é necesario ter claro que se entende como tal. A definición de cada un adecuarase a cada unha das liñas de axuda. A continuación, deixámoslles a definición dos seguintes gastos. Dentro da liña 1, englóbase o pago de cuotas de autónomos e seguridade social a cargo da empresa, o aluguer do local, os xuros dos préstamos ICO e os incentivos á contratación de persoal. Dentro da subvención para investimentos, encádranse desde a adquisición e montaxe de biomes protectores ou dispensadores de xel hidroalcohólico ata axudas para a transformación dixital de autónomos e micropemes implantando páxinas web ou novas ferramentas e softwares. Á hora de presentar a solicitude, é importante que lea con detemento as bases da convocatoria, onde se atopan detallados os documentos a entregar para a solicitude e xustificación de cada unha das liñas de axuda explicadas anteriormente. Débese ter en conta que a presentación se realizará de maneira online a través do formulario que podedes atopar na sede electrónica do Concello da Coruña. As solicitudes poderánse presentar ata o 15 de setembro e só poderá realizarse unha única presentación por persoa. A continuación, deixolles unhas ligazóns onde poden atopar máis información relevante e as bases da convocatoria.